O capítulo serenísimo terá que agardar para incorporar á súa orde os novos cabaleiros. O anuncio do acto o luns parecía indicar que a cita resistiría a vaga de cancelacións provocada pola COVID-19, pero finalmente o evento, outro dos clásicos da programación da festa do Albariño de Cambados, tamén sucumbía á pandemia. El capítulo, pues, al ir viendo las circunstancias que se van planteando, pues nos reunimos pues un poquito ya, non in extremis, sino con toda la serenidad del mundo, y decidimos bueno, pues no cancelar o anular, sino se aplazará para celebrar dentro de este año en una fecha más oportuna. A intención era celebrar unha versión moito máis reducida do acto. Só se nomearían dous cabaleiros e se entregarían os distintivos aos albariñenses de honra, todos eles persoas relacionadas cos colectivos que traballaron durante a pandemia. Distinguir a todos los colectivos, a personas que estuvieron siempre implicadas en ayudar, que eso creo que se lo merece muy bien, y siempre cumpliendo lógicamente todas las normativas de la legislación vigente y evidentemente todos los controles de seguridad y de sanidad, que para eso estamos muy concienciados nosotros también, lógicamente. Y entonces pues decidimos pues retrasarlo para un momento más oportuno, nada más. A cancelación prodúcese despois de que o Concello lles denegara o apoio loxístico que prestaba outros anos. O Goberno cualificaba o mantemento do acto como unha irresponsabilidade. Así as cousas, dende o capítulo negan que esta decisión tivera algún peso na suspensión do acto. Tamén aseguran que non recibiron ningunha notificación da Xunta. Bueno, el Concello toma sus decisiones este año y otros años también. El apoyo logístico, sabes que es una cosa, pero que bueno, como además este año iban a estar pues muy poquitas personas, porque estábamos hablando de unas 30 o 40 personas nada más, era solamente entregar unas distinciones a los implicados en esta pandemia y siempre cumpliendo la normativa de seguridad, de acceso, de sanidad y de todo, con lo cual no teníamos problema ninguno con el decreto de la comunidad autónoma. Dende o capítulo explican que se trata dunha suspensión e non dunha cancelación definitiva. A súa intención é retomar a celebración ao longo deste ano, aínda que son conscientes de que polo de agora é imposible marcar novos prazos.